Si me queres, si por favor, presidente da mesa, dame paso, xa que, bueno, falando de toma a palabra que dixo a alcaldesa, que nos contestará por escrito, no último pleno se nos dixo mesmo, está recollido en acta, de todas as preguntas que eu fixen nese último pleno non se me contestou ninguna. Entón, non sei onde está, pois, onde se está por parte do goberno facilitar o traballo da oposición, xa que se nos dice unha cousa, despois se recollen acta e non se cumple, pois, que, bueno, non sei que facer, pois, si estou demandando de que, bueno, que se me conteste e que se me deixe, pois, facer agora de novas preguntas e se me pode facilitar esa resposta, pois... Eu non tiña respostas para darse, pero si despois de facer algo. As preguntas non podo facer así. E das últimas preguntas do pleno, cando se van a pasar por... Eu non se teño respostas. Non, simplemente, eu non fai moito, 3 plenos, se nos chamou de que isto non era Cataluña, de que isto era en este pleno se facía uso da democracia e se facía uso de que todo concelleiro podía facer uso do seu dereito de poder preguntar e ser respondido polo goberno. Neste caso, pois estou vendo de que non se está facendo, pois, por parte do goberno está cumprindo. Eu trasladei o tema das tuas preguntas que estás sin contestar e en outra cousa non se